Se realmente vostedes teñen algunha intención de sacar a Jácome da alcaldía, eu brindolles a posibilidade de que unha vez que firmemos a moción de censura nos pechemos en donde faga falta e ata que logremos o consenso para aprobar o orzamento non saíamos dali. Fíxese se é unha oferta xenerosa. O Partido Popular nunca será un obstáculo nin para Ourense, nin para os cidadáns de Ourense. Nunca, xamais. Nunca reza. A situación de excepcionalidade que estamos a vivir hoxe, que vivimos hoxe, non a provocamos nós. Por moito que lle queiran chamar como vostedes queiran. A quen hoxe entenda que hai un cambio de postura o sair deste pleno, que lles pregunte a vostedes, señores e señoras concelleiras do Partido Socialista e señores e señoras concelleiras do Bloque Nacionalista Galego, que xa se empezan a rir, a que se levan adicando estes días para desestabilizar todos os gobernos desta provincia. Verdade, señor Puga, que tanto se ríe? A que sí? Verdade? Porque aquí tiramos a pedra e logo despois recollemos a man. E nós nos sentamos para poder solucionar as cousas, mentras vostedes siguen de cínicos así, deste xeito. E a min dame igual que o digan, que nos chamen de todo, dame igual. Nós sabemos o que facemos e o que traballamos. Vostedes sigan, porque quen realmente son os que queren estar no poder? Son vostedes. O único que lles interesa a vostedes son esas cadeiras das que tanto falan. Nin negociacións, nin nada. E sigo pedindo respeto, porque eu non me río de vostedes cando falan. Pero bueno, sigan facendo paripé, pero logo despois fagan o favor de explicarlle aos cidadáns e explicarlle a todos os funcionarios como son as cousas de verdade. A ver se teñen cara de facelo. E nós deixamos sempre a porta aberta para que vostedes, se queren traballar e solucionar as cousas, o fagamos todos xuntos. Pero como comprenderán, o que non imos facer é regalarlles as cousas que conseguimos con votos dos cidadáns. Eso non o imos facer, porque non creo que vostedes o fixeran tampouco. E nós, o que lle temos que dicir a todos os funcionarios é que o saiban, eu son traballadora, non son funcionaria, pero son traballadora, e levo toda a miña vida traballando, non aquí sentada nesta cadeira sin facer nada. Dende o primeiro momento, a única pretensión que temos nós foi e seguirá sendo garantir o mantemento das condicións iniciais da estabilización nos termos que os representantes dos traballadores reivindican. O millor non se fan as cousas do xeito que a eles lles gustaría, pero nós o único que levamos pretendendo é manter esas condicións iniciais dende o primeiro momento, como a reivindican eles. E se chegamos a esta situación é, evidentemente, por a pésima xestión deste alcalde, que eso é unha realidade, e xa o sabemos todos, e non hai nada que dicir sobre iso. E apetecíame tamén dirixirme á concelleira do Partido Socialista para decirlle que xa ten vostede o B2 de radicalidade, é dicir, vai vostede por moi bon camiño, non? En ese sentido, seguro que prospera en política. Ten un discurso bastante rancio, no sentido de que los del PP malísimos y nosotros somos los buenos. Vexo que doña Natalia estos días, además que ten cara de enfurruñada xa, tamén está en esa postura de radicalidade. E fan vostedes un triunvirato onde a concelleira María fai de poli bueno e vostedes as dúas fan de polis malos e o resto dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista deixanos de lado. Ademais de eso, vostedes supoño que estarán cabreadas, moi cabreadas, porque con vostedes non contan para a moción de censura da Deputación, porque a vostedes non lle contaron, non lle consultaron, pero é que vostede non pinta nada no proceso. Esa é a parte que deberían saber os veciños, que vostede non pinta nada. Os da Diputación vanlle por libre. Por libre. O señor Seara non lle parece mal o tema. A quen lle parece mal é a Natalia, porque aquí o que estábamos a falar era de mudar as cousas no Concello de Ourense e darlle a alcaldía ao Partido Socialista. Que lle parece? Pero claro, como vostedes son o exército de Pancho Villa, o Partido Socialista e o exército de Pancho Villa, pasan de vostedes olímpicamente e se poñen a negociar. Este Concello en algún momento vai colapsar. Por qué? Porque en algún momento votamos de delegado ao parvo da clase, porque facía gracia. Pero xa a gracia vai perdendo. De feito, vostede xa é tedioso, repetitivo, repite tanto. Hoxe non dixo nada novo.
Nada novo. E máis, outro día, o luns, o chiste ese de a muller que quere matar o marido, ese chiste escoiteino xa 3 veces. Mírase vostede repetitivo. Está perdendo fuelle nos discursos, Tamén está perdendo visualizacións nas redes. Mire a ver, que igual ten que facer algo máis que 5 flexións en Instagram. Mire a ver, xa estamos outra vez co show deste señor e os circos de sempre. Se lle gusta tanto montar numeriños, pode montar un aí no Museo Municipal, polo menos damoslle algún uso. Porque iso é a liberdade que defendemos nós, non a liberdade da que fala usted, a liberdade de facer o que lle sae do, ou non dicir, do carallo. Esa é a liberdade que vostede defende. Que ven aquí a montar circos, a xesticular moito, a abrir moitos ollos, para decir que? Porque vostede veu aquí a acabar con Baltar, coas castas políticas, co establishment, está aquí a facerse de ouro, mentre están a todo o mundo enganado, a irse de paparotas cos empresarios. E podo dicir claramente o que é vostede. Vostede é un sinvergüenza, un charlatán e un jetas. Voy a hablar porque dicen que el que calla otorga, y no vamos a otorgar. No nos subestimen a nadie, a ninguno de los concejales del Partido Popular. Nosotros tenemos capacidad para rebatirle y darle la vuelta a todas las mentiras y a todas las tonterías que dicen. Que no lo hagamos por norma general no quiere decir que no sepamos hacerlo. Significaría ponerse a su altura y sería caer demasiado bajo. Por eso no lo hacemos la mayoría de las veces. El Grupo Municipal del Partido Popular en estos momentos goza de un perfecto estado de salud, por mucho que ustedes intenten agriparlo, porque ás veces dende o Grupo Municipal do Partido Popular temos a sensación de que os dereitos son dereitos cando lle corresponden ao Bloque Nacionalista Galego ou ao Partido Socialista e coa liberdade pasa un pouco igual. Señor Seara, míreme a cara neste momento, porque vostede me nomeou antes, non pude intervir por alusións, deixe fora a súa manipulación. Alcalde, non estou vendo o tempo, Deixe fora a súa... Mejor para ti. Bueno, por eso, pero despois non me corte cando lle pareza. Señor Seara, míreme a cara, reiterolle, deixe fora a súa manipulación e deixe fora o seu cinismo, porque vostede moito de ir por detrás, pero nós nin nos enrugamos, nin nos escondemos e imos sempre de frente. Mire, acaba de decir fai un momento que se vai a pechar ou que se pecha. Pregúntolle se... Supoño que vostede participaría nese peche, non? Acaba de decir fai un momento que se pecha ata conseguir non sei o que. Participaría vostede nese peche. Bueno, e nos pediu fai un momento que firmásemos un papel que vostedes escribiron unilateralmente sin consenso ningún. Eso entra dentro do normal, porque vostedes son máis de impoñer que de negociar, e no que plantaron unha firma, buscando romper os acordos que se estaban intentando facer xa ese día. Señor Seara, míreme, eu pregúntolle, os outros 3 concelleiros que non queren plantar a firma, as 2 concelleiras e vostede, que non asinan, están de acordo, están de adorno nesta corporación? Pregúntolle, porque son 4 concelleiros. Non pode falar por alusións, eu fago preguntas e dixo, eu tampouco puden falar antes, Entendo que os artigos son iguais para todos. Sigo, mire, vostede está de adorno nesta corporación. Respóndolle eu xa, señor Seara, respóndolle vostede, tamén me interpelou vostede a min antes, mire, respóndolle eu xa. Vostede está de adorno nesta corporación? Si, xa lle respondo, eu non fai falta que me responda vostede. De adorno e para facer dano a Ourense. Miren, abandonen o cinismo tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista. Buscaron desde o primeiro momento romper algo que naceu mal. Señora Benéitez, o Partido Socialista vai de error en error. De error en error. Equivocáronse no fondo e na forma. Se fosen en serio, non nos enterábamos ao mesmo tempo que os medios de comunicación da súa proposta, e se fosen en serio, non nos convocaban antonte con menos de 24 horas de antelación a unha xuntanza a 3 que vostedes sabían perfectamente que un grupo xa non ia a asistir. E vostede o sabía. Os únicos cínicos e que buscan intereses personais son vostedes. Son vostedes. E quen rachou con isto, son vostedes. Foron vostedes. O Bloque Nacionalista Galego fai unha semana e, señora Benéitez, vostede onte saíron demasiado rápido. Isto vostede si saiu vostede, señor Seara, demasiado rápido. Vostede non está para negociar, pero está para romper o pacto. Mire, se unha verdade dixo o señor alcalde, ya vou a decir, vostede non quere a moción. Eu vou a engadir,
Vostede non lle interesa a moción, e se non lle interesa, apártese. Estou falando de liberdade. Aquí o alcalde mete cuñas publicitarias cando queira. Llamada a la cuestión. Perfecto. Venga. Bueno, reitérolles, señorías, aquí cada un pode meter cuñas publicitarias cando queira, pois o Partido Popular tamén. Non hai ningunha porta pechada por parte do Partido Popular. Señor Seara, levante o veto ao Partido Popular. Señora Benéitez, reitérolle, Llamada a la cuestión. poña Sí. as cartas Llamada a la enriba da cuestión. mesa e verán como son Noelia. posibles os Llamada a la cuestión. avances. Si queréis firmar algo, salid un E segundo y firmar verán ahí. como hombre. son posibles os avances. Reitérome, Bloque Nacionalista Galego abandone a radicalidade e o Partido Socialista que poña as cartas en riba da mesa. Me quedan 11 segundos que xa non vou aproveitar. Eu creo que quedou todo bastante claro.